Estamos con Esther Ordóñez da Agrupación Apícola de Galicia que ven a dar uns obradoiros de concienciación en Vigo sobre a importancia das abellas, non? Pois sí, estamos aquí nunha exposición que facemos en colaboración con a Fundación de Abanca e, bueno, pois moi contentas porque realmente o que buscamos é concienciar desde os máis cativos hasta toda a familia sobre a importancia das abellas, que son moi importantes realmente pois polos produtos directos que nos dan, mel, pole, própole e demais, pero super importantes, ainda moitísimo máis, pois pola polinización, que eso afecta, bueno, pois a biodiversidade, afecta tamén a agricultura, a gandeiría, a alimentación humana. Entonces, bueno, pois por en valor realmente e destacar a importantísima labor que fan as abellas pois para todos nós. Porque as abellas agora están en perigo. Bueno, a ver, temos realmente distintas problemáticas agora mesmo que, bueno, pois están facendo que haxa xente nova que moitas veces, bueno, pois pense en deixar realmente pois esta laboura, pero, bueno, pois temos a vespa velutina, temos a barroa, que é un ácaro que teñen elas e que lles afecta moito, o cambio climático que nos está afectando de cara a cambios de floración, tamén a sanidade desas abellas, porque lles afecta moito estes cambios tanto de climatoloxía como de floracións e demais. Despois temos tamén o mel que ven de fora a moi baixos prezos e que de calidade non ten nada que ver, entón, bueno, pois é unha competencia desleal, entón, eso fai que moita xente pois, pense en deixar realmente a actividade. E, bueno, pois tamén temos outras problemáticas que realmente, bueno, pois os apicultores e apicultoras, pois moitas veces pensan que non se lles valora a súa laboura, porque non é deixar aí a colmea e xa está, senón que, bueno, pois require unhas horas de traballo e demais, que ao final se ve recompensadas, claro está, con este prezado ouro doce, pero, bueno, que leva moito traballo detrás. Porque como é o mel galego? A ver, realmente hai estudos que fixemos dende a IXP-Mel de Galicia en colaboración coa Universidade de Vigo, Campus Ourense, no que comparamos o mel de Galicia con respecto ao resto dos meles a nivel mundial e vimos que realmente o mel de Galicia ten máis vitaminas, máis minerais e un poder antioxidante a destacar que se pode comparar con froitas e verduras. Por que isto? Bueno, porque realmente o noso mel provén dos montes, dos bosques, é dicir, estamos nun sitio privilexiado. Non é floraciones que se cultivan, de cultivos feitos e demais, sino que realmente é algo natural dos montes, dos nosos bosques e demais, e entonces isto se ve reflectido tamén no noso produto. De feito, bueno, pois, está visto que en mel de Galicia ten unhas características a destacar con respecto aos outros.